Ola, boa noite. Son super consciente de que estou facendo o directo na peor hora posible. Así que as miñas desculpas. Creo que agora, por fin, despois de estar desde as 7 da tarde intentando facer este directo, agora sí, agora está indo. Creo que sí. Vou no comprobar no móvil un segundo. É que menudo desastre. Non sei que lle pasou ao meu ordenador. Bueno, sí que sei. Sei que lle fixen unhas actualizacións e non me quería o vídeo. Non me quería frular o vídeo. Actualizacións e non me quería o vídeo. Non me quería frular o vídeo. Pois arreglei non moi ben, que hasta teño pouco delay. Estou sorprendida. Vale, bueno, sei que eso, que é a peor hora para facer un directo, que son as 9 da noite. Agora mesmo teño 0 espectadores, pongo aquí. Pero, bueno, é que me sentei enriba da manta. Dios santo, vale. Desculpade. É que me peleei co ordenador. Non pasa nada. Solamente iso, desculpade agora. Sei que este vai ser un directo que vai ver moita máis xente en diferido que no propio directo, pero é únicamente por cuestións miñas. Vou... avisar de que eso, de que estou no directo, é que deille a empezar transmisión sin sequera pararme a avisar de que empezaba. Que, ai, Dios mío. A organización sigue sen ser algo que se me dea demasiado ben. Vamos a poñer aí unha foto de que estamos en directo. Estou soísima, pero non pasa nada. Eu empezo coas miñas historias, que como sempre que fago directo, pois fago para traballar na manta de restos. A manta de restos que se me lengua la traba. A manta de restos é o patrón que xa vos teño comentado varias veces, que é o Stained Glass Blanket. Sí, Stained Glass Scrap Blanket de Ladybug Laboratory, e eu teñolle varias modificacións. Isto digo en todos os capítulos que falo do podcast dos que falo da manta, explico todo. En estes directos tamén o volvo a explicar. O patrón é gratuito e é modular. Vas unindo os cadrados a medida que os vas calcetando. Bueno, máis ben recolles os puntos e vas facendo os cadrados. Non é tan modular de que vayas unindo, senón de que vas recoller. Porque hai as dúas formas de facer unha peza modular: ir unindo a medida que vas calcetando, ou recoller puntos e crear unha peza con eses puntos recollidos. E esta é da que recolles puntos e creas a peza cos puntos recollidos. Entón é de cada ángulo entre dous cadrados xenérase outro cadrado. Entón eso é con puntos recollidos. Poderíase facer igual unindo ao final de cada volta, sí, pero é máis máis rápido, máis de sin pensar. Se xa tes os recollidos os puntos desde o principio, simplemente sigues en vez de ter que ir recollendo. Ir unindo a medida, ademais, neste patrón sería un pouco complicado porque empezas con moitos puntos. Se fora o contrario, empezar con poucos e ir aumentando a cantidade de puntos, o sea, facer o contrario, en vez de facer neste empezas con moitos puntos e faz unha doble diminución centrada. Se o fixeras ao revés, o sea, empezar con poucos puntos e ir facendo aumentos e, polo tanto, ir recollendo máis puntos, pois sí que tería sentido. Pero xa sería outro patrón diferente. Vale.
en vez de ter a doble diminución centrada, que é o que me gusta a min deste patrón, o que tería serían aumentos, dobles aumentos no centro. Entón sí que tería sentido ir recollendo puntos a medida que vas avanzando. Neste non, neste recolles ao principio e faz o cadrado. Estou me enrollando, como se nota que estou só, porque non hai ninguén que... non sinto a presión de que alguén me pare. Tiro pa diante ou así. Bueno, pois a manta, se recordades, teño este maravilloso plano, espera, que me poño para verme aí. Este maravilloso esquema que me fixen, e como non me estaba enterando moito das cousas, pois fixen outro, que ven sendo exactamente o mesmo. As que están aquí marcadas en azul e violeta e en vermello son os que tiña feitos a día 1 de xaneiro. Que aquí tamén están en violeta, azul e máis ben un laranxa. E aquí fun facendo, apuntando os numeriños, non sei se vedes, os numeriños de cada semana. Aí está. Entón, é unha cousa... Espera, non o teño aquí. Este é o do ano que ven. Pois eso, eu teño sempre un calendario que ten o número de semana ao lado. Pois entón, a semana que tiña feito cadrado, apuntaba aquí. Vale, pero estábamos facendo un lío, entón dixe, pois vou facer un segundo. Entón neste o que fixen foi marcar os que fixen por mes. Entón cada cor é un mes. Este xaneiro, verde febreiro, azul marzo, violetiña abril. Despois aquí estes son moi clariños, non se ve. Bueno, é sobre todo con esta luz, ainda se ve menos. É un rosa moi claro. Espera, aquí atrás creo que se ve mellor. Que é un rosa moi claro, despois é un lavanda moi claro tamén. É que dá demasiada luz aquí na cara, non se ve. Bueno, aquí creo que sí. Eso, abril, maio, xuño, xullo é este amarelo, agosto é o azul este, e setembro é todo laranxa. Que como vedes, aquí, pois, tomei unha decisión que foi, en vez de seguir a liña, tirei para arriba, porque quería ver como de larga iba a quedar a manta. Entón teño hasta aquí, entón sería un medio trianguliño máis para arriba. E a decisión que estou pensando agora mesmo que facer. Non marquei ainda os de outubro, pero outubro teño toda a línea hasta o final. Hasta aquí. Entón agora teño que decidir se continuo desde este cadro para lá ou que é o que penso que vou facer. Vou contar os cadros que me quedan e seguir para arriba, o sea, chegar xa hasta a esquina e despois que só me queden facer as cousas para arriba, o sea, facer un cadro, agora tócame variado, un cadro variado, un cadro sólido, un cadro variado, triangulito sólido. Entón, en vez de facer todos os variados agora, vou facendo variado, sólido, variado, variado, sólido, variado, e xa vou facendo os triángulos do borde. Eso é o que vou plantearme ahora facer. Vou contar os que me quedan. Aquí sí que teño marcados hasta semana 42, que é esta semana 42, a semana pasada. No, esta semana non toquei a manta. Pero non fixen. Non fixen nada, non. Sí, 42 é a semana pasada, este é a semana 43. Vale, pois ahora o rollo é que recordades que fixen máis, porque aquí faz un triángulo pequeno, bueno, aquí veo os colores todos, vale? Pero por atrás está bueno, que este folio era moi niño. Eso, que aquí equivocárame e fixera demais, porque aquí empezaba cun trianguliño na esquina, que tiña un golpe o micro, pero... entón, aquí quería acabar o trianguliño na esquina, pero como tiña eu debuxado cada dous triángulos unidos, medio triángulo. Entón, tuve que repasar aquí. Entón, claro, as miñas cotas de inicio de ano non coinciden con este, porque aquí había carados enteiros e despois todo triángulos e non tiña medios triángulos nas esquinas. Entón, hai un... Vale. Entón, vou contar que é o que queda. Así que, cambio a... Resolver boles, aí. Vou mover esta cámara para que vexades. Podes acceder a un montón. Como non? Aquí. Este ordenado que me dé rabia. Aquí. Este ordenado mal. Así. Vale. Estaba dicindo. Teño aquí o meu calito. Infusión. Como dice que hai que fer. Neste caso, infusión. Vale. Este é a libreta na que vou apuntando as cousas todas. Aquí calendarios. Eu aquí vou cada podcast. Es que voy a baixar un pouco intensidade a luz, porque creo que non vedes nada do que estou enseñando, porque queima a luz. Pero aquí ando con as cousas. E teño tamén calendario. Este calendario de que día fui que, bueno, eu non facer un lío. E non me sei onde facer cousas.
Vale, e ese, por este lado, que teño gelatina, sabes, sofá, este é o lado proxectos, que ten corazoncitos. Entón, este lado vou apuntando cousas, non é que moitísimo, pero pudo ser como unha persona que non, un pouco, non sei se falo como modificación, pero realmente os apuntes son deste estilo. O sea, data de inicio, data final, agulla, fío e xa está, non apunto moi máis. Un calcetín, apunto tema de con cantos gramos, en vez con cantos gramos, cabo así, non teño que pensar despois ao final, porque sempre morido. E non, é que non apunto máis. Teño antes, apunto xa de valores concretos, pois me digo-me tanto, que pedía que me dira tanto, e a mí mídeme tanto, pois coincídeme, non me coincide, que fixe, que se pide facer tantas voltas hasta chegar á longitude, cantas voltas me deron a min, porque se non me dan a mostra, se non me dá a mostra en voltas, que non me suele dar a mostra en voltas, en puntos sí, pero en voltas non. Entón aí teño que modificar un pouco. Normalmente xogo un pouco ca agulla, para que sí que me coincide máis ou menos. 204 cadrados. E teño apuntados que fixen, aproveitei esta pausa obligada por culpa do meu ordenador, aproveiteina para espera, que estáme volvendo a fallar internet. Non é posible. Non é posible. Se teño isto a tope, non me pode estar fallando. Vamos a comprobar aquí. Que me volva a dicir que é unha mala conexión. Non? Pois vaime ben. Non sei... Non sei. Bueno, ahora pon excelente. Desde logo, isto quéreme tolear a cabeza. Vale. O que estaba dicindo. Que... a ver se son capaz de poñer aquí. É que quería... No, desculpad un segundo. Porque quería que me saíra aquí nesta pantalla o tema das... non quere. Bueno, me salir aquí o tema da calidad da conexión, pero non me quere. Entón, pois vou ter que facer así, dunha forma un pouco peculiar. Vale. A ver se así me funciona. O que estaba dicindo. Que esta letra é terrible, pero faltábanme 204 cadrados ao inicio. E fun apuntando, que aproveitei eso, o momento de espera, para... Non, non, poña mala. Pois nada, me fico para diante. Se se vese, pois acabarei borrando, non pasa nada. Fun apuntando, aproveitando este momento de erro, para... non sei que lle pasa.
a lo suyo. Bueno, para contar os que me faltaban, porque fixen a conta cada 13 semanas, o ano ten 52 semanas, dividido 13 semanas, entón fun facendo a conta de cantos fixen cada semana. E nas primeiras 13 semanas, o sea, da semana 1 a semana 13, fixen 56 cadros. E 4 triángulos laterais. Na semana entre a 14 e a 26 fixen 55 cadros e 5 triángulos laterais. Entre a semana 27 e a 39 fixen 38 cadros e 4 triángulos laterais. E nestas últimas 13 semanas, de momento xa levo 7 cadros e un triángulo lateral. Que me salta aquí error, pero... nada, espero que vaya... non me quere... Bueno, unha do chat son eu, vale? Así que... bueno. Ir vai. Eu estou me vendo ben aí no móvil. Vamos... este directo é super accidentado. Puxenlle ben o título. Porque non me para de salir error. Pero, bueno, terei que darlle outra volta. Vale, entón levamos. Pois agora vou usar a calculadora da tableta. Levo 56 máis 55 máis 38 máis as 7 destas semanas, 156 cadros. Vamos a apuntar os que fixen. Vale. ...156 cadros. E levo 4... un triángulo aquí, 5, 10, 14 triángulos. Vale, eso é o que levo feito. Ahora, vou a mirar cantos me faltan. Faltanme. Dixemos que hasta aquí teño os feitos. Faltame 1, 2... bueno, vamos a facer 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 30, 31, 33, 34. 34 triángulos non. Xa empezamos ben. 34 cadros. Faltan. Vale, triángulos e cadros. Vale, ahora os triángulos. Faltame 1, 2, 2 laterais. Faltame os 2 triángulos das esquinas. Faltame os 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 e 11 triángulos das laterais. Vale, e as semanas temos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 semanas. Entón, hizo 10 semanas. Para ver se bueno, pero o cálculo de cadros en algunas está moi ben. Medio son 3 por semana, que é o que a mí tiene que hacer e facemos medio cosín. De demás, eu máis que 7, 7, 16, 8, 9, sin máis semana. Lo que demás semanas non fixemos. Vale, entón teño 34 cadros para 2 semanas. Os triángulos podemos contar que os triángulos das esquinas son como 2 triángulos das esquinas e un triángulo dos outros. Conto como. Entón teño os finais, 2 laterais, 13, e os 2 das esquinas, 14. Vamos a como 14. E non dá como se foran 7 cadros, así o ritmo, 7 cadros. Entón, así, máis ou menos quedaríame 40 cadros. Podíamos falar dunha cousa
para que nos sentamos. Entón, nas 10 semanas que me quedan, se quero ter algo manta afiliado, teño que ter 4,1 cadros por semana. 4,1 cadros. Sigue sendo o que xa me tiña calado, que era 4 cadros por semana. Entón, pois, vou ben. Pensei que iba mal, pero vou ben. Vale. Teño que ter 4 cadros por semana. Vou no apuntar. E aquí, isto é o que me deseñan por pegoso. Vale, 34 cadros, os triángulos laterais, os triángulos das esquinas. 11 finais, que serían como 14 cadros, que serían como 14 triángulos, que serían 7 cadros, que serían 41 cadros, sumados aos 34, bla, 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 4 por semana. Matemáticas de tempo. Vale, entón en total, o que me faltaba, claro, tiña 204 calculados, en realidad non me era 204. Porque non sei se nestes 204 tiña metidos os triángulos cadros. É unha boa pregunta. Se os tiña metidos como cadros, serían 156, non, serían 204. 204 menos os 156. Se os triángulos os tiña como cadros, os triángulos serían 7 cadros. 41 cadros, ostras. Pois entón a conta sí que a tiña ben feita, pero o que tiña mal feito era isto. O sea, eu a conta tiña feito para isto, para esta terminación, e malo de uxo. Entón, sí, siguen sendo... Está ben, porque son 41 cadros. Que é o que vale que falta, 41 cadros. Contando triángulos por cadro. Vale. Madre mía. Vale, pois dito isto, pois vou poñer o primeiro cadro. Vai un pouco isto, non sei se pode cambiar algo. Non. Sigue estando isto moi lento. Hai algún problema coa configuración do vídeo hoxe e non me quere ir ben. Vale, pois, vale, tendo en conta isto, agora que a decisión de se sigo cas liñas, o sea, se sigo, continúa a liña, como estaba facendo hasta agora, ou xa empezo a facer diagonais, para ver así, vou xa os triángulos pequenos finais ao mesmo tempo. Creo que vai ser mellor, porque despois vou mexar triángulos, e así vou indo, fago cadro, triángulo. Creo que pode ir mellor. Creo que sí. Vale, pois fago eso. Contar puntos, como xa sabedes, o patrón non estou seguindo exactamente como mando o patrón, estou facendo cadros de los puntos e estou nada facendo cunha agulla máis pequena do que pide. E vou a ensinar a ver que busca. Ui, que me parece que é xigante. Gigantísima. Entón, iso que agora se vos fixades de inicias, vou a tocar e dar con un puño raso, que isto, para que vexades un pouco. Estades vendo o reto, pero a ver como organizo isto. Vale. Entón, eu hai un par de semanas decidín facer estes para comprobar onde chegaba a manta. Entón, aquí había este triángulo pequeno, o sea, como na esquina inferior. A ver, que eu arrastro. Vedes que na esquina inferior están os laterais. Estes son laterais. E estes son os finais, pero entón aquí hai unha esquina. Pois entón isto sería así. Despois deste triángulo iría este aí, e despois todo recto para. Entón isto, se o collo así, a ver, así ensino vos cal sería a metade da manta. Ui, collín a esquina que non era. Bueno, aquí o negro cadraría con esa esquina, sería marronciña. E isto sería a metade da manta. Tería outro anaco para lá. Como vedes? Ai. Vale, pois entón, e como vedes teño 20.000 hebras en rematar. Por eso quería acabalo antes de que acabara o ano, para poder rematar con calma. Vale. Entón nada, ahora o que me queda é recoller puntos daqui
e traballar o cadrado para dentro, o cadro para dentro. Entón, que vou facer eso? Vou, en vez de continuar as liñas, canto iba e continuaba as liñas, que vou facer é ir acabando hasta o final. Entón, hoxe vou tentar facer este cadro de aquí, neste directo accidentadísimo, e ir continuando para arriba. Vale. As agullas que estou usando son estas de bambú de 2,25 mm. Este é a cor que uso de borde. E entón agora tócame un variado, porque este ainda teño pintiños, uso de liso porque é moi sutil. Entón variado xa tiña escollido era este, que ia meter. Vale, pois nada, vou recoller puntos e vou ver que lle pasa a isto. Agora ponme que é bo. Hoxe está-me dando bastante problema isto. Nada, que lle eso, fixen unhas actualizacións e parece que non lle gustou o ordenador. Iso, ainda que escribades algo no chat que non sei como. Estou eu só, creo. Isto vai con moitísimo retraso, porque vaime moi mal. Vaime fatal. Entón, pois, as miñas desculpas, porque entre que escribades e eu conteste vai pasar moitísimo tempo. Está indo fatal, fatal. Sinto moito. En vez de recoller a calcetar, eu primeiro recollo os puntos e despois recafecto. Entón, a iso vou o patrón, non recordo, pedía 20 cadros de 25 de 24 puntos de lado e o punto central. O sea, 40 puntos. Pero o que fago son 21 puntos de lado e o punto central. O sea, 43, fago máis pequeno. Perfecto, pois eu quero. E o punto central sempre me xedo con gancho para recoller. Nesta primeira volta, o que fago é recoller os puntos dos laterais dos cabos. En a segunda volta, en a bola xa fío, é cando collo o punto central que axuda dun gancho. E a miña volta é recoller tantos cabos ao final é calcetar cas dúas hebras, o sea, co cabo que ven da boliña e co outro. Non metemos dos. E así quedan entrelazados nos ramos. Cada un soltou o coño de los dous coños. Este creo que vai ser un vídeo máis de explicarme toda a regla ao principio e despois caldiña menos calceto. Dame moita rabia cando a tecnoloxía non me acompaña.
xa cheguei ao punto central, que normalmente teño collido cun marcador para que me axude un pouquiño. Non sei se podo... non podo facer un... O Stephen West queda como a zona dos rombos, ou de podes deslizar que se forma como unha cadeneta pola parte traseira. E a min eso non me acaba de convencer, entón que decidín foi cacetar con normalidade punto bow sen deslizar o último punto, porque así quedábame en si non vou lograr a volta. Quédame o punto recollido como moi pequeniño, non destaca sobre o tecido. E esa cadena, pois sí que destaca. E teño aquí, pero non sei se vou ensinar. Bueno, os ensino solo con a cadena que me estou referindo. Non se considera spoiler. É unha cousa... Ui, que fixen aquí. Se me foi agora. Que estaba metendo a agulla polo de abaixo en vez de polo punto que teña que facer. Vale. E con este remato. E corto máis ou menos así. Vale. E vos digo que vedes os recollidos que non quedan como plano, como se fora o punto bobo, o propio punto bobo. Non hai nada aí. E se comparamos que vos ensino, e isto era o que pedía o patrón, deslizar o primeiro punto para despois recoller sobre ele. Entón, que se generan son cadeas, unha cadena. E, ainda que non queda tremendamente abultado, bueno, está de las todos desastros, bueno, vale? Compila, isto queda claramente plano, esa outra forma de rematar. Esa outra forma de recoller, o sea, de rematar a volta para despois pegados para pilotos. Vale, vou deixar aquí isto. Está como toca. Vou deixar outro, aquí lo voy a poner. Está como un poquito recoller. Así, perfecto. E agora imos o medio cuestión, que é facelo caro. Vamos a realmente que rematar máis así, agora, esta forma sería non é por caro. O que fago é coller as dúas pesos que ven do ovillo, máis a que é o cabo, xusto. Entón, traio as dúas máis dentro. E daí os niños máis ancha, sí, importa. O que importa é que nos vai o lugar depois. Fago os primeiros 20 puntos normales. E cando chego aos tres centrales, fago doble central. E pasar 2 puntos somos fora xuntos, a terceira pasar ese todo sobre o calzado, volto atrás. E os 20 puntos van. Creo que eu vou pasar a miña cara só a ver se vai mellor. Pero non, eu creo non. Non, vai ir máis ou menos. Sigue teniendo con ese mismo estable. Pues algo lle pasou a configuración do vídeo que me fastidiou. Non pasa. Por menos, bueno, conseguí chegar a venir directo, ainda que en directo non que estou así. Como se dá para o vídeo continuamente. É un pouco rápido, pero non poden gravar con vos. Pero, bueno, que se vai facer? Vale, non o dixo, pero o punto central falo en revés, para que pola parte do dereito que é ese punto central do dereito, claro. E así quedan esas colminas, ves? Non as colminas mellor que outras. Queda esa espina central. E facer as duas primeiras voltas a mesma cor, foi que cada cal quede igual. Por eso esa sensación de esa entlas que o meu patrón miría, son as vidrias. Aí facemos os tres medio e facemos a última centrada. E continuamos así. Pois, estou ainda, estas últimas semanas, ainda tendo o encal, fixen 7 calos. Así que, moi ben. Non abandonei a mante, ainda que tuve moito que calentar. A mí nas pistas de Best, teño calculado que me leva unas 7 horas por pista, vale? Unas 7 horas. Creo que a primeira, a das conchas, levoume bastante máis. Non sei se é por a miña... non sei como dicirlo, o manexo de tanta... de pegar no momento as agullas prácticamente para atrás, eso non creo que retrasan moito, faime perder tempo, non me resulta cómodo. Entón, por eso creo que a primeira pista, que tiña moito de ir xirando e de ir, estaba a ser facendo con poucos puntos. Isto sigue dando erro, creo que vou pasar e vou facer isto tranquilamente porque isto non quer ir. Entón, sinto moito, non me dá rabia, pero vémonos outro día que consiga que isto funcione ben. Chao.